Ola, chámome Zaira Antelo Iglesias e hoxe veño a contar a historia dun libro titulado Adiós María, da autora Xoana Torres. A autora Xoana Torres Fernández foi unha poeta, dramaturga e escritora española en linguaxe galega. Formou parte das xeracións de escritores que, comprometidos coa lingua galega durante o franquismo, contribuíron a normalizar a literatura galega tocando todos os xéneros posibles. Algúns dos seus libros son Ferrol, o corazón de navío, que o publicou en 1931. Outra das súas publicacións foi Do Suco, publicada en 1947. E, por último, aínda que hai moitos máis, é Adiós María, que é do libro que vou a falar eu hoxe, que foi publicada en 1971. A protagonista é unha nena de 15 anos, que soñaba con ser secretaria, ata que é forzada a deixar os estudos para coidar a súa familia. Ao longo da historia, María perde o seu nome para ser referida como Maxa. A nena tivo que deixar os seus estudos e ocuparse das tareas na casa, porque o seu pai perdeu o seu traballo debido á supresión das tranvías na cidade de Vigo, e debido a iso víronse obrigados a emigrar. A nena, para que os seus pais non se preocuparan, nas cartas que lle enviaba dicíalle algunhas mentiras, como por exemplo que todo ia ben e cousas dese estilo, xa que eles estaban pasando o suficientemente mal e a nena non quería que eles se preocupasen aínda máis. E mentres que non pasase algo peor, xa estaba, ou eso era a maneira de ver dunha nena de 15 anos, que sabía o mal que estaban pasando os seus pais. Era unha familia con pouco diñeiro como a maioría desa época, e por iso os seus pais se viron obrigados a emigrar en busca de traballo para gañar máis diñeiro. E hasta aquí a historia de hoxe. Se queredes saber como termina, lédeo. É un libro bastante entretido.